Neste tutorial imos ver a resolución do exercicio 8 desta unidade 1 de contabilidade e fiscalidade e unha operación de préstamo. Ben, o enunciado dinos que unha sociedade mercantil obtén un préstamo doutra sociedade mercantil. Esta é a primeira diferencia ou novidade con respecto a outros exercicios. O préstamo non se obtén dunha entidade financeira, senón doutra sociedade mercantil. Non é que sexa ao mellor unha situación moi común entre empresas, pero pode darse, e, polo tanto, hai que saber como contabilizalo. Dinos que o total do préstamo é de 5.000 e que se fixa un tipo de xuros do 6% anual. Ben, isto é o primeiro que temos que ver, porque que nos digan que se fixa un tipo de xuros, sexa anual, semestral, bimensual, o que sexa, simplemente que se fixa un tipo de xuros, significa que o préstamo é con xuros explícitos. E xa vimos noutros tutoriais con outros exercicios, e xa se verá noutros tutoriais con outros exercicios, que non é o mesmo cando o préstamo é con xuros explícitos que con xuros implícitos. Polo tanto, o feito de que nos digan que para esta operación hai fixado un determinado tipo de xuros significa que eses xuros son explícitos, independentemente de que, como nos di aquí, o préstamo é devolto mediante un único pago aos 8 meses. É dicir, non ten que ver a forma de devolver o préstamo co feito de que teña os xuros explícitos ou implícitos. Polo tanto, neste exemplo, temos que son xuros explícitos, pero a devolución do préstamo é mediante un único pago no que se devolverá o principal máis os xuros devengados durante ese período que a empresa tivo, a empresa prestataria que recibiu o préstamo tivo os cartos que lles deixou a empresa prestamista. Outra cuestión que temos que ter en conta é o feito de que non é o mesmo que durante esa vida do préstamo, mentres esa empresa prestataria ten os cartos que lle deu a empresa prestamista, haxa no medio un peche contable ou non. Por iso mesmo, neste exercicio se vos poñen dúas posibilidades, dúas opcións. Que o préstamo que se obtén o 1 de febreiro e se devolve o 1 de outubro e, polo tanto, non hai peche contable polo medio. O peche contable sempre é o 31 de decembro e nunha unidade posterior, nunha avaliación posterior, xa veremos detalladamente que iso do peche contable, aprenderemos a facelo, pero agora simplemente dicirvos que, bueno, é o momento, o fin de exercicio contable, o fin de ano, que coincide normalmente nas empresas co fin de ano natural, no que, bueno, a empresa fai contas, calcula o resultado, pecha a contabilidade, etc. A cuestión é que na vida dun préstamo non é o mesmo que haxa un peche contable polo medio ou que non haxa. Entón, no primeiro apartado non hai peche contable polo medio e no segundo apartado sí que hai, e veremos que iso ten trascendencia contable a hora de contabilizar. Imos entón co apartado A. Ben, dinos entón que o préstamo é obtido o 1 de febreiro e que se vai devolver o 1 de outubro. O asento de contabilización do préstamo, de cando se obtén o préstamo, é similar a outros que vimos noutros tutoriais de obtención de préstamos por parte da empresa. As dúas diferencias son: unha, non ten gastos iniciais, este préstamo non ten gastos iniciais, polo tanto, o que obtén no banco inicialmente a empresa prestataria que recibe os cartos son 5.000 euros, que é xusto a débeda que ten coa empresa prestamista. Recordamos, isto é moi importante recordalo, que nas contas do grupo 1 ou do grupo 5 só poñemos o principal do préstamo, é dicir, o capital que é prestado, non se pon para nada os xuros, que iso xa se vai ir contabilizando, debiticando e contabilizando ao longo da vida do préstamo cando venzan os termos, semestralidade, a mensualidade, o que sexa, ou ben, como é neste caso, cando se devolva o préstamo e ao mesmo tempo se liquiden eses xuros. Ben, temos que ter en conta aquí que utilizamos unha conta distinta porque así como é un pasivo a curto prazo e, polo tanto, é do grupo 1, non podemos utilizar a conta que utilizábamos sempre de débedas a curto prazo con entidades financeiras, porque esta débeda non é cunha entidade financeira, senón que é con outra sociedade mercantil. Polo tanto, temos que utilizar a conta 521, que é a específica para este tipo de operación. Ben, xa temos contabilizada a obtención do préstamo e neste apartado A
O único que temos que facer é, cando chega o vencemento do préstamo, en primeiro lugar, análogo, dun xeito totalmente análogo como fixemos noutros exercicios na vida dun préstamo, temos primeiro que contabilizar a reivindicación de xuros, é dicir, poñer, recoñecer este gasto por xuros derivado desta operación, leválo a unha conta de pasivo e despois facer o termo, que neste caso é un único termo no que se devolve o total do principal, os 5.000 euros, máis os xuros devengados. Ben, nesta explicación, dísevos, ¿no? Establécese como calcular esta cantidade de aquí. Vale, hai que facer unha matización. No exame, vos non teríades que facer este cálculo. Xa o dixen noutros tutoriais, isto non é materia de contabilidade, isto é materia doutro módulo, que é xestión financeira, inda que é certo que normalmente unha persoa cando traballa de contable pois tamén leva este tipo de cousas e, por tanto, debería saber facelo, pero nós, nun exame de contabilidade, eu non vos vou exixir que pagades este cálculo, é dicir, se nun examen cae unha operación deste tipo, esta contía sería un dato. Ben, calculamos entón, xa vos aprenderán no módulo de xestión financeira como facer este cálculo, pero eu poñovolo aquí e vemos que os xuros reivindicados por esta operación de 5.000 euros durante 6 meses ao 6% anual é de 198,05. Por lo tanto, contablemente, nos como facemos? Repito, dunha maneira totalmente análoga a como fixemos na contabilización doutros préstamos que o mellor si que tiñan semestralidades ou si que tiñan mensualidades. O que pasa que isto é un único termo. Poñemos de manifesto os xuros, levámolo a conta 528, polo que dixemos antes, porque son xuros a curto prazo de débedas, non é cunha entidade financeira, senón con outra empresa, e despois simplemente anulamos eses dous pasivos que ten a empresa, o de débedas a curto prazo pola recepción inicial do préstamo e agora pola reivindicación de xuros, e a saída por banco do principal máis os xuros reivindicados, 5.198,05. No apartado B deste mesmo exercicio, os datos da operación son exactamente os mesmos, agás un que é, como dicíamos antes, bastante importante, que é o momento no que se concede o préstamo, no canto ser 1 de febreiro, 31 de outubro. Que ocorre aquí? Pois que vai haber na vida do préstamo, no medio vai haber un peche contable, é dicir, este préstamo, por así dicirlo, vai ter dous tramos, un que vai dende a concesión 31 de outubro ata o 31 de decembro, que é o peche contable, e outro dende o inicio do peche contable seguinte, que sería 1 de xaneiro do ano 1, ata a devolución do préstamo, que é o 30 de xuño dese ano 1. Entón, a concesión do préstamo é exactamente igual, obviamente cambia a data, pero porque é unha data distinta, pero a estrutura do asento é exactamente o mesmo, pero vemos que aquí, ao chegar ao peche contable, temos que facer un asento máis. E por que temos que facer este asento máis? Vamos a ver. Hai unha cousa que se chama periodificación, que tamén se verá nunha unidade posterior, nunha avaliación posterior, pero basicamente o que significa é que a empresa ten que atribuir a cada exercicio económico os gastos e ingresos que lle corresponden a ese exercicio económico. Que ocorre? Que se parte deste préstamo é do ano 0 e parte deste préstamo é correspondente ao ano 1, haberá que facer o cálculo dos xuros que corresponden ao ano 0 e os xuros que corresponden ao ano 1, de tal xeito que haberá que partir en dous tramos a reivindicación deses xuros, de acordo? Entón, o asento é exactamente igual que o que vimos antes, pero a cantidade non. Por que a cantidade non? Pois porque estes son os xuros que van dende o 31 do 10 ao 31 do 12, é dicir, non 8 meses, senón só estes meses de aquí. Vale, igual que dicíamos antes, aquí tedes os cálculos para saber de onde sairían estes 48,79, vos no exame non teríades que facer este cálculo, sería un dato, de acordo? Pero que sí que teríades que saber é que sabendo que destes 198,05 o primeiro tramo son 48,79 e o segundo tramo son 149,26, tedes que saber que este que contabilizar o 31 do 12 e esta de aquí contabilizalo unha vez que se vai devolver o préstamo. Entón, unha vez feita esta contabilización, ollo que aquí non hai pago, ollo que aquí non hai pago, é dicir, aquí o único que se fai é reivindicar os xuros, dicir,
é que a contabilidade pon de manifesto que durante o ano 00 por esta operación de préstamo a empresa tivo uns gastos de 48,79. Ainda non pagou nada, por tanto non hai ninguna saída por banco, pero sí que ten que recoñecer estes gastos, estes xuros. Ben, chegamos a 30/6, que é cando se devolve o préstamo, e facemos exactamente igual que fixemos no apartado A, pero aquí a cantidade, lóxicamente, non poden ser 198,05. Por que? Pois porque parte xa está recoñecido na contabilidade. Será xusto o que falta dende 48,79 ata 198,05. Se eu pago a reivindicación destes xuros e na conta 662, na conta 528, mellor dito, na conta 528 teño 48,79 máis 149,26, que son, obviamente, 198,05, os xuros son exactamente os mesmos porque é o mesmo tipo de xuros, é o mesmo tempo, é o mesmo capital, por tanto, os xuros teñen que ser os mesmos, tanto no apartado A como no apartado B. Dicía, unha vez que na 528 teño os 198,05, o asento de pechar esta operación de préstamo, en cierta devolución, tanto do principal como dos xuros, sería exactamente igual que no apartado A.